A Consellería do Mar convoca 20 cursos de aprendizaxe permanente en cultivo de moluscos e peixe. Formará a 400 persoas en materia de seguridade e higiene no traballo, comercialización, nutrición, patoloxía e xestión sanitaria entre os meses de novembro e decembro en diferentes centros da nosa comunidade. A vista da evolución que está a ter este eido e das iniciativas de investigación e innovación encaminhadas a aumentar a sustentabilidade e a productividade, a Consellería do Mar considera necesaria a posta en marcha desta formación para que o persoal traballador do sector acuícola se adapte aos cambios que se van producindo. Os cursos están cofinanciados co Fondo Europeo Marítimo e de Pesca. Cunha duración de 6 horas, desenvolveránse en 2 sesións de 3 horas cada unha. Asimesmo, diríxese aos traballadores asalariados do sector, autónomos vinculados á acuicultura, así como os cónxuses ou parellas de feito destes últimos que traballan no sector do cultivo de moluscos e no da piscicultura mariña e continental. A formación vai se desenvolver no Instituto Galego de Formación en Acuicultura, no Instituto Politécnico Marítimo Pesqueiro do Atlántico de Vigo, na Escola Oficial Náutico Pesqueira de Ribeira, na de Ferrol, na Facultade de Veterinaria de Lugo e en aulas de extensión pesqueira e instalacións de algunhas confrarías. O período de matrícula para os cursos, que contarán con 20 prazas cada un, está aberto dende hoxe ata o 31 de outubro.